As cancelacións anunciadas por Ryanair afectanlles hoxe os dous voos de última hora da ruta Santiago-Madrid. Mañá os prexudicados van ser os pasaxeiros doutros dous voos, neste caso, entre Vigo e Barcelona. Na páxina web de Ryanair está publicada a listaxe definitiva das cancelacións ata o 28 de outubro. Dos 18 destinos que oferta a compañía dende Galicia, as liñas Santiago-Madrid e Vigo-Barcelona son as únicas afectadas. Entre as cancelacións de hoxe na Lavacolla e mañá en Peinador quedarán en terra estes 800 pasaxeiros e daqui a finais de outubro haberá 20 cancelacións máis na liña Santiago-Madrid con 4.400 viaxeiros afectados, prexudicados. Ryanair vai cancelar 2.200 voos en todo o mundo durante as próximas 6 semanas, que supoñen algo máis do 2% do total dos traxectos. Os viaxeiros prexudicados recibirán un correo en que Ryanair lles comunica a suspensión do voo. Na web da compañía infórmase dos pasos a seguir para recibir o reembolso dos cartos, que significa a perda da viaxe, ou ben a recolocación noutro voo, que está xuxeita a disponibilidade. Se o aviso de cancelación non se fixo con 15 días de antelación, poderían ter dereito tamén a indemnizacións. Me digo, miren, poñoche un voo o día seguinte, tururú. Se me pos un voo o día seguinte, compensación automática, aínda con independencia de que acepte o novo voo, porque si hai unha molestia grave, non é o mesmo o que che digo, esperar unha hora no aeroporto ou chegar unha hora antes, que quedarte un día inteiro. As compensacións oscilan entre os 250 euros para voos de menos de 1.500 km e os 600 euros para os de máis de 3.500. As asociacións de consumidores aconsellan gardar ben o correo de cancelación e que os viaxeiros reclamen seus dereitos por todas as vías que teñen a súa disposición. Sempre reclamarlle a compañía, ou en primeiro lugar, e se non obtemos unha resposta satisfactoria ou non nos contestan no prazo dun mes, poderemos optar en dirixir a nosa reclamación á Axencia Española de Seguridade Aérea ou directamente presentar unha reclamación ante un xulgado ou facelo a través da mediación dunha organización de consumidores ou de calquera profesional. A máis, os afectados teñen dereito de asistencia, é dicir, comida, bebida, chamadas telefónicas e aloxamento en caso de atoparse cos voos cancelados no aeroporto.